hai dues leis vixentes, a 7/2014 e a 7/2010, se recurre a este tipo de práctica legislativa, pero non entendemos, como xa refletimos na comisión que se comentou aquí mesmo, cando a propia lei 2/2007 do 28 de marzo do traballo en igualdade está prácticamente sen desenrolar. No caso de legislación en materia de igualdade, como estamos a ver, desgraciadamente, a traverso das comparecencias na Comisión de Igualdade para os Delitos das Mulleres, estás a mostrar claramente insuficiente para garantir a igualdade de delitos das mulleres. O dicen tamén ese día, a pesares da legislación que obliga a tomar medidas en materia de igualdade en todos os ámbitos da nosa vida, que obliga a tomar medidas para alcanzar a corresponsabilidade ou que obriga a tomar medidas, como se dixo aquí, para reducir esa fenda salarial, esa precariedade e esa pauperización da capacidade adquisitiva das mulleres no noso país, non se está a facer realmente absolutamente nada nesta materia. Por lo tanto, parece non só innecesario levar a cabo un texto refundido nesta materia, senón que ademais o necesario deberá ser que o goberno se pusera a traballar en medidas reais que sí que mellorasen a vida das mulleres. É certo, como dixen na comisión, que se incluíron algunhas recomendacións do Consello Consultivo para evitar a supresión de diversos aspectos contidos na Lei 2/2007, porque desgraciadamente, a pesar de que estamos dicindo que non é necesario e que non supón ninguna mellora, ainda antes desa modificación, o Partido Popular tiña pensado de traer varios aspectos contidos en materia de igualdade no traballo. E que ademais as disposicións adicionais 5ª e 7ª da Lei 12/2007 que quedan derogadas, é certo que parcialmente quedan incluídas nese artigo 6 do texto refundido, pero realmente o que resulta, como xa se dixo aquí, é unha mestura de varios textos legais que non teñen nada que ver, pois realmente cun resultado pouco afortunado e dende logo nada necesario. Reitero que non aporta, por lo tanto, ningún tipo de mellora real para as mulleres, e deixa ademais, como referín o día 22, interrogantes sobre as atribucións do Consello Galego de Mulleres. O propio artigo 6 do texto refundido, no seu punto segundo, outorga ao Consello Galego das Mulleres as atribucións, as competencias, que sostiña o extinto Consello Galego de Participación das Mulleres no ámbito de emprego e relacións laborais. Atribucións que recolle tamén o decreto 181/2006, pero que quedan no aire sen coñecer que dotacións vai ter este organismo para levar estas medidas a cabo, cando xa nos está agora mesmo a garantir os dereitos en materia laboral. Por tanto, é dicir, ningún tipo de mellora, entendemos que esta refundición non aporta absolutamente nada, que as mulleres nos adepamos na mesma situación de desigualdade e que haber verdadeira visión dun goberno que sí estivera preocupado por a igualdade e poñer en práctica medidas reais de aplicación das propias leis que xa están vixentes, que desgraciadamente non se están a cumplir, para garantir a realidade efectiva nos dereitos que se redactan no papel pero que nunca se poñen en práctica. E, polo tanto, entendemos que o que está a facer este goberno é na realidade unha serie de medidas que van totalmente en contra da igualdade, como pode ser a propia reforma laboral sostida polo goberno central e tamén apoiada aquí en Galicia, e evidentemente, mantendo o noso voto da comisión, imos tamén votar en contra deste ditame.